Promocionar a Mancomunidade Terras de Pontevedra como destino turístico diferenciado e de calidade a nivel nacional e internacional. Ese é o principal obxectivo que busca o convenio de 100.000 euros asinado entre a directora xeral de Turismo, Nava Castro, e o presidente da Mancomunidade Terras de Pontevedra e tamén alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores. Porque nós temos un xeo destino, un destino absolutamente completo en todos os sentidos, non? Estamos no Caribe galego, temos playas de Marín, de Bueu, de Pollo, incluso a playa fluvial e máis unha playa en Ponte Caldelas, o sea que temos o turismo de praia, o turismo gastronómico, o turismo etnográfico de arte rupestre, o arquitectónico dos centros históricos de Combarro, Pontevedra, etc., unha temperatura ideal. O presidente da Mancomunidade de Pontevedra dixo que non buscaban un turismo masivo, senón de calidade. E son non, que veña moita xente, que coma, que beba, que durma, que nos conoza e que repita, non? Turismo familiar, turismo cultural, turismo tamén congresual e tamén, obviamente, deportivo e que é moi importante, non? Para épocas non estacional, quer dizer, para épocas en que non hai un turismo xa masivo, non, de verán, non? En relación aos datos do primeiro semestre deste ano, a secretaria xeral de Turismo anunciou que máis de 520.000 viaxeiros pasaron pola nosa provincia. O que supuso unha subida do 12,6%, aínda máis con intensidade incrementouse as pernotas con un 14,2% ata preto de 1.100.000 pernotacións e temos tamén que salientar pois o que representa o turismo internacional dentro deste cómputo global, que é subiron un 28% e un 29% respectivamente estas cifras. O convenio ten unha dotación de máis de 104.000 euros, dos que a Xunta porá 60.000 e os concellos máis de 44.000 euros.